Eranse unha vez tres curmáns que se levaban moi ben, a tuba, o trombón e o bombardino. Os tres tiñan moitas cousas en común, pero o que máis lle gustaba a todos era a música. O trombón era un mociño alto e esbelto, ao que lle gustaban as mozas e a troula. O bombardino era algo máis cativo, xoguetón e gustáballe moitos chistes. A tuba era o mozo máis maior, que aínda que era moi responsable, gustaba da festa igual que os seus curmáns. Un día estaban os tres xuntos, sentados na casa da tuba a carón da chimenea lendo un libro de contos, cando de súpeto escoitaron unha música ao lonxe que parecía chamar por eles. En canto escoitaron a primeira nota, o bombardino axiña propuso investigar de onde saían eses sons, así que os tres levantaron raudos, puxeron o abrigo e saíron á rúa, como se dun grupo de foraxidos do oeste se tratase. Como ían moi emocionados, escoitando os chistes do bombardino e rindo a esgalla, perderon o fío da música e ao pronto deixaron de escoitala, sen saber de onde proviña. Así que comenzaron a discutir que facer. Despois de esperar un anaco sen volver a escoitar nada, comenzaron a espiar dende a rúa os xardíns das casas colindantes. Nunha casa viron unha mociña mentres bañaba o seu cadelo, así que o bombardino, que era seu compañeiro de clase, foi axudala a un anaco, mentres a tuba e o trombón quedaron a falar de cousas da vida. Cando o bombardino rematou de axudar a súa compañeira, achegáronse a unha enorme mansión, cun xardín enorme. A cancela de entrada estaba media aberta, pero a tuba, só cun soprido, abriuna completamente. Que medo! Entramos? Non, non, que está oscuro. Vaya, que sí, que ao mellor a música está aí. Así que moi valerosos os nosos aventureiros entraron uns pasos co esperanza de volver a topar a ansiada melodía. Pero despois de dar un pequeno paseo, nada de nada. Nin melodía, nin música, nin instrumentos, só o rechouchío duns alegres paxaros. Pero ao fondo, un laguiño chamaba polos nosos protagonistas. E a tuba propuxo xogar un pouco na auga, subíndose a unha balsa improvisada cunhas táboas de madeira como se fosen auténticos piratas. Mais nada é nada da música que escoitaran ao principio da súa aventura. Así que xa cansos e con fame, colleron o vieiro a súa casiña de novo. E aí, nese paseo de volta, percatáronse de que a música que escoitaban volvía unha e outra vez cando falaban. E que a música levábana eles mesmos consigo. Xa non tiñan que buscar máis porque de agora en adiante cada vez que quixeran escoitar música só a tiñan que fabricar por eles mesmos. Diversión e música, música e diversión. Era todo ao mesmo tempo.